Soncine empezamos no 2006, ca idea de facer unha especie de escola de cine en horario extraescolar. Entón eu pensei que se a actividade tiña que ter continuidade, tiña que ser a través dunha materia optativa, dunha materia de estudio optativa para ofertar no noso IES. Para desenvolver a competencia lingüística do alumnado, fanse todo tipo de actividades, dende teatro, radio escolar, cine, revistas, xornais, boletíns escolares. Hai moitísima xente que está utilizando o audiovisual como apoio, como forma de levar a creatividade ás aulas. A chegar moitos intereses, moitas motivacións que a través da rede os rapaces teñen a súa man, traballar co que a eles lles interesa. David, o noso profe, é moi majo así, porque a primeira vista parece un tipo destos máis durillos e tal, pero cando conoces éche moi majo, así sempre está aí para axudarte e tal. Ás veces cabrease moito con nós. De feito, no meu primeiro vídeo berrárenos moitísimo porque os planos, mira que tiñamos o trípode, e claro, cada 2x3 os planos salíanos movidos, entón David, mira que nos berrara, pero non fondo moi majo, Eu pensei que as películas eran fáciles de facer e tal, pero despois vin que había que facer un guión, había que gravar, había que escoller o personal, maquillaje, tal. O último vídeo que gravamos foi o cine de Queiruga, pois agora estamos entre eu máis 3 máis, Aaron, Jonathan e Adriana, pois estámoslo montando. Entón, o que estamos facendo é intentar facer un documental sobre este cine abandonado. No Porto do Son, non sei se sabedes, había 4 cines, había o de Portosín, o de Portosón, o de Queiruga e o de Xuño. O que é moi sorprendente é o tipo de cine que se vía neste cine, é dicir, o tipo de películas de vaqueros, pero non só películas de vaqueros, é dicir, esta xente estaba vendo nada máis e nada menos que Baby Doll de Elia Kazan, e é moi sorprendente tamén o cuño que lle poñen por encima de prohibido. Bueno, eu deixo vos agora e toleades con este tema porque nós temos que organizar o da tarde. Unha charla con Luis Avilés, o director de Retornos. Retornos é unha película que pedía, en principio, que se falara en galego, non? O galego era necesario na peli porque os personaxes eran de aquí e o seu mundo estaba vinculado a Galicia e, polo tanto, a súa lingua natural era o galego, non? Con pelis como Krevinsky, como a Retornos ou como a Zoito Comidas, pois demostrase que o idioma é un plus para as pelis, non? O idioma fai que as películas aporten algo máis. É unha ferramenta que os directores debemos utilizar para potenciar moito máis o que queremos nos personaxes, non? O feito de que unha persona fale galego ou fale castelán marca, dá unha connotación da que a nivel de ficción nas películas o espectador saca información e ti podes vestir os personaxes de determinada maneira si falan ou non galego, é dicir, é unha ferramenta moi potente o idioma. Things have changed.